Nos seguimos con José Antonio e a súa papagaio Rudiña, que son dos amigos inseparables, ben coñecidos en Poio donde son e en Pontevedra tamén. Digo, a súa papagaio Rudiña, e que lle preguntei a José Antonio agora por que se chamaba Rudiña, e dixo que tivestes, canto tempo tardaste en saber se era femia ou macho? Bueno, non quero mentir, pero 2 semanas ou 3 ou así, supámolo. Bueno, eu tiña unha pequena xa... Sospeita. Unha sospeita, sí. Claro. Porque cando fun a comprar ali no criadeiro, vin así outros como ela e algúns eran un poquinho máis grandes. E era Rudi, quedoulle Rudiña. Sí, sí. Era Rudi, pois saleu femia, pois Rudiña. Bueno. Sí. Sí. Parece que está ben contenta co nome e ben contenta tamén con esas roupas que lle pos, non? Hoxe vai de Superman. Sí, sí. Bueno, é de Superman porque os rapaces, os meniños pequenos, gustalle. E pasou un detalle na Pelegrina con un rapaz que levaba un muñeco de Superman. E logo viu a esta e quedou así... dixe, mira, eu tiño Goman, a ver. E logo os pais, unha foto, vale, pois nesta man leva o muñeco de Superman e nesta levas a moza de... Non es la moza de Superman. Claro, é que leva un traxe de Superman, pero fixadevos todos os modeliños que ten Rudiña, que están por aquí agora mesmo. Que os faz ti, non? Ten un gran diseñador. Sí, ese de cando fomos ao entierro de Rabachol. Claro, tiña que estar Rudiña. Sí, claro que sí. E a moita xente botouse tamén a chorar con ela, ao lado dela, tal... Estamos falando do loro Rabachol, sí. que, por si alguén non sabe, é o loro máis coñecido, penso mundialmente, que era o loro do antigo farmacéutico, non? Xusto. A Praza Peregrina en Pontevedra. Sí. Así que faz ti os deseños. Sí, vamos a ver, eu fixen un curso... Bueno, non pude terminalo todo de costura, porque depois tiña problemas estar de pé, moverme, tiña problemas. E logo preguntei a costureira, tal, e ali... E fun aprendendo, coño, este compreino en Londres, Gran Bretaña. Comprei este e máis outro de Pofrío. E logo daqui saquei... O traxe regional tamén o fixeches ti? Sí, ese fixeno eu, sí. Sacácela aí, sí. Pero metiches no curso para poder facerlle vestidos ou foi antes? Non. Metime ali para facer algo, para desmitar a mente e tal. Fixen tamén roupa así para a muller, uns pantos tamén para min, e dixen, voy a facer para a ver si podo... Faltalle só bailar unha muñeira. Home, sí. Que non sei se lle estás a ensinar. Non, é complicado. Non, tampouco, nos deixámola en liberdade, non manipulamos a Rudiña, non, deixámola en súa liberdade. Está a quedar dormida, sí, que está queda... Así? Está moi tranquila aquí connosco, está moi a gusto. Fixadevos, falando de estar a gusto, que antes José Antonio pregunteille que era Rudiña para ele e dixo é a miña psicóloga. É dicir, a ti faiche moito mellor a túa vida. Sí, levo moito mellor. Estamos falando de que José Antonio sufriu un accidente laboral. En que ano foi? No 2008, xuno de 2008. Que foi o que che pasou? Pois estaba traballando... Bueno, a historia é un pouco longa. Estaba traballando e terminábamos, dixen yo ao rapaz, veña, baixa que xa terminamos. E logo saltou encima e rompeu a plataforma que ín abaixo 5 metros e pico por aí, e el queume encima. E logo rompín os calcaños, todo, vexen yo, isto un mes ou así xa estou libre. Xa van 18 anos. Carai. Sí. E máis deume moita vida, a mí chamábame que estaba un poquinho tolo, porque eu salía de traballo antes e iba a correr sempre descalzo. 8 kilómetros así, por carretera, polas playas... Porque tiñas os pés máis fortalecidos. Tiña os pés duros, se non hubiera roto todo. Que estamos a falar dun accidente na caída dun andamio, porque José Antonio era soldador, un accidente no que rompeu os talóns, os calcañares, tamén afectouche a fala. Sí, tamén, non sei se foi o medicamento ou non sei que era eso, que así ao falar me trompezo e cóstame a pronunciar, a veces sáleme palabras así raras e a muller, claro, dalle a risa. A muller así dá máis. E logo tiñe ese trompezo aí, sí. Dis que é a túa psicóloga, como se fora a túa psicóloga, porque te fai sentir mellor, pero de que xeito, non sei, mellora a túa vida? Melloran pacificamente, me calma moito, sí. Ao ver así os rapaciños, a xente que nunca colleron un loro na man ni nada, e logo os vexo así reír,
e saltan de alegría. E logo a min eso encheme. Xa non é polo diñeiro, se fose polo diñeiro, pois ganaría moito. Polos cartos, pero por que dis? Porque a xente dábame cartos e eu non os quixen. Por sacar fotos con Rudiña e así? Sí, non quixen, non. Non porque non... Eu solo velos coa satisfacción desa xente, dos rapaces... Claro, ti non tes a Rudiña para iso. No. Falando de sacar cartos, unha das cousas que bota de menos José Antonio e que lle gustaría pois sería incorporarse de novo ao mundo laboral. Estás a buscar traballo. Sí. Non sei se buscache moitas veces e que pasa cando buscas un traballo? Sí. Eu fun a buscar, como se chama isto? Ao servizo de emprego? Si, fun ali tamén, fun tamén as consultas, como lle chaman, Bueno, ahora non me quere salir o nome. A unha axencia que se busca traballo? Non. De traballo temporal, non? Bueno, fonche a varios sitios. fonche a varios sitios. Sí, vale, a información que querían saber, a miña vida laboral e todo ese rollo. Vale. Sempre denegado. Pero denegado o acceso a poder traballar? Sí, denegado. Sí, porque o tempo é pouco, 2 horas e media, máximo 3 horas, porque senón xa tiño que tomar medicamento. Eu para vir pa aquí tuve que tomar un calmante e eso, para estar un pouco... É dicir, ti queres incorporar ao mundo laboral, pero de algún xeito, como decía el antes, el non é capaz de controlar o seu corpo. É dicir, terías que atopar un traballo que se adecuase aos teus horarios de algún xeito. Vou a contar unha da 11, fixo aí uns cursos da 11 de ordenador e pagábame o día 11 euros. Me pagaba, vale, ben, fun, e só aguantei 3 días, porque tiña que buscar aparcamento, baixar a silla, esta silla, baixala, subila, ir a costa abaixo, costa arriba, e dixenlle que non podía, non aguanto. 3 días, o terceiro día, falei con eles, e dixen, mira, si queredes, me partides o curso en 2 horas a mañá e 2 horas a tarde. E non foi, non. Pois nós temos os teléfonos abertos, se alguén está interesado en coñecer a José Antonio, pois para, non sei, para falar dun futuro, dunha posibilidade ou dunha oferta laboral, evidentemente podemos chamar o quen anda aí, que vos poñemos en contacto e ogallá pois teñas toda a sorte do mundo neste sentido, non? Porque tamén sería igual que Rudiña, pois unha terapia para ti, unha compañía pois bestial o que che fai, pero evidentemente volver a traballar pois para ti sería moi importante a nivel económico e evidentemente a nivel de soporte vital e mental tamén. Que fas algo. Efectivamente. Sí. Aquí hai unha persoa que fai moitas cousas, ahora que dixo de facer algo, e que penso que tamén te alegra bastante as tardes ou en todo no que traballa, que é Marcos Pereiro. Sí, cada vez que o vexo é un cachondeo con él. E ti conocelo en persoa? Bueno, estuve aí atrás falando con ele, guai, sí. E máis, cando sale, di, bueno, aí ven o meu pequeno. Porque facer desde el o que non hai, Fai el connosco, Bueno, non te pensas tamén, porque ás veces... Uxe se leu aí de demo. Vuélvenos tolos. Pois que, por favor, que entre o teu pequeno. Aí está. Entra aquí, Manuel. Hombre, ¿qué? ¿Estabas ahí? Va, ¿qué pasa? Estamos ahí. Mira, Rodiña, aí ven o noso pequeniño, mira. Mira. Uy, Ahí ¿qué está, pasa, ahí está. Que... Era o que che faltaba a ti tamén, un loro. Ahora un loro, me chega a min con... Ai, fíjate. E fala. Bueno, depende con quen estea. Depende con quen. Igual contigo, igual podía falar algo máis, non? No, pero non sei, é que eu non entendo dos paxaros que falan, imitan, non? Imita. Tendes así un color máis ou menos... Sí, o mesmo tono de pelo, verdad, Rodiña? Non sei a cola vermella pero tamén, es non baile, vamos a meter aí. Ah, sí, a cola vermella tamén. Sí. Era para non meterse aí. Antes te disfraz do demo. Claro. Oh, va, está de sempre ca mesma movida na cabeza. Bueno, Pois eu que viñas disfrazado así de No, pero- Superman ou... No, é Aí- que por que non yo dixeches na reunión? Ai, Porque senón ainda me disfrazaban no, de Superman. Pero será posible, eu contaba cousas, mira, aquí Pois sí. temos a Superman, en fin. Pois mira, Que ben. e que di? Di algo algunha vez? Sí, di hola, que pasou co Petiña, co Petiña é unha historia un pouco triste. Está por aí a foto do seu gatiño, que atopei tirado un gato, le vino a vetear, e xogaba moito con ela. Hola. Sí, está aí por aí un gatiño. Hola. E logo aparece nos morto o gato. Oh, vaya. Sí. Ah, quere contigo, quere por sitio. Ah, sí, home, sí, Home, ou comigo, a ver, Sí. sí. Aí está. Ahí está. Aí está. Ahí está. Aí está.
Ai, mira. Fíjate. Bueno, pois Mira que ben aquí estaba Copetiña, que estaba buscando O gatiño, gatiño. sí. Aquí está ese gato. Pois estás con Rudiña, estás con Marcos Pereiro, xente que queres moi ben, e un animal Sí, que home, queres sí, sí. moi ben. Sí, sí. Pero é unha chamada de unha persoa que te quere moitísimo a ti. Ah, non sei. Eu creo que sí. Saúda aí. Hola, moi boa tarde, quen anda aí? Hola, buenas tardes. Quen Bueno. és? Son Mari Carmen, a muller de José Antonio. Oh. Ui, tráeme tola. Pero para ben. Ah, sí, home, sí. Teño unha anécdota con ela que sempre peleamos. Cando ímos ali ao baño, vimos un espello grande. E o espello dime a min, que preciosidade. E claro, porque eu boto Nivea. E ela, claro, o espello dime, mais sácame isto daqui, por favor. Vou romper o espello. Sí, no, temos eso así. Non, pero é o mellor que teño na vida, sí. Pois que alegría, Mari Carmen, escoitar a túa risa, non sei, dá certa envexa, non? Quero dicir, da vosa relación, estades así rindo, bromeando todo o día. Bueno, hay de todo, Hay de no se todo. puede decir que todo es de risa. Pero bueno, muy bien. Levamos 38 anos casados e moi ben. Mari Carmen, teño aquí a Rudiña Ui, mi aquí madriña. comigo, moi tranquila, que está mordendo o cordón, pero canto de importante bueno, xa sabemos que para ele é moi importante, pero Sí. como é esta convivencia os tres? Pois a ver, para nós é moi importante, Rudiña, son 12 anos que está con nós, aunque a veces me enfado, porque claro, vai por todos os lados, é que podes te imaginar, non? Que hai que andar a limpiar sempre, pero bueno. Vale. Pilla. É moi importante na nosa vida, a verdade, sí. Quen lle dá de comer? A ver, dalle el, pero a das noces son eu, porque ela gustalle moitas noces. As noces. Noces. Entonces, sí, Pero abertas, cando claro, a ver a que... chega- Non? Sí. Cando chega a hora da comida ou a cena, eu son a que lle dou a noz. E sempre anda detrás miña, hasta que lla dé non para. Ai, que ben. Claro, teñen costumbres. Claro. Sí, Ah, exactamente. Mais sabe, cando ven ela, cando vai, por exemplo, ao baño, vai ali, vai tóquelle na porta. Non, Sí. Oye, onde está a noz? Non está? Veite a la junta. Sí. Eu digo, vai a xunta, aí ven a señora da noz. Sí. Así que quen lle dá de comer el, pero ti dalle os premios, as chuches. Sí, exactamente. Ela gustalle moito eso. Ti malcríala, Sí. Estaba pensando eu que despois do accidente que nos estaba contando José Antonio, que entendo que foron momentos moi difíciles para todos vos, entendo que tamén Rudiña, non sei quen tiraba de quen para sair da casa, non? Porque o mellor podemos estar en malos momentos, que non nos apetece moito sair da casa, pero o mellor tendo a Rudiña sí que vos animou, non? A sair máis. Sí, pois suposamente a él moito, porque él sale moito con ela. Eu a verdad que non son moito de salir, son moi caseira, pero el colle a Rudi e marcha coa silla e pasa no pipa. Que Encontran importante xente, es. fan fotos e todo eso. Sí que aquí en Ordes se topeime, carai, coa xente que, mira, non é de verdade, é verdade. Eu cando vin pensei que era de mentira. É que Sí, parece é de verdade. sí, porque está moi quietiña. que No, agora non porque está a morder isto, pero se non... Sí, moita xente di. Teño tamén unha anécdota de que tres persoas, as mulleres dicían, ese é un xoguete, non, é mentira. Non, que é de verdade, de verdade. E o home pegou unha carreira, que non sabe, pegou unha carreira, oi, para, oyes, déxame ver, é de verdade. Sí, home, aquí o tes, toma. E asustanse estes animales? Non, ela está... Ela está moi afeita, non? Está... Ten un carácter que é maravilloso. Bueno, a veces cando se enfada hai que... Non me digas iso que a tengo aquí na man, No, cando se enfada, por exemplo, paso o aspirador e ven ela tras. Ai, non lle gusta o ruido. Roi no aspirador. Sí, A mí non Roy lle no gusta o sei. ruido. A mí encántame, por exemplo. Pois, Mari Carmen, moitas grazas por dar esta sorpresa a moi José ben. Antonio. Pois de nada. Quérote, chao, becos. Chao, un veciño, chao. A ver se vai por pau eso. Vai por pau. Faltaba o líder dela. Queres? A ver, Sí, Rudi, O líder. penso que sí, a ver... Sí, o líder dela é Cristian, meu fillo. Donde estea ele, eu teño que salir. Quere Ah, sí? conmigo. Sí. Pois que maravilla. Dende logo, José Antonio, tedes unha familia maravillosa. Moitas grazas por vir ao A show vos. que anda aí acompañado de Rudiña. E insistimos, José Antonio, está a buscar traballo. El tense que adaptar a como está o seu corpo. Saludo Sí, claro, por suposto. directamente, sí. Saludo ao meu querido amigo alcalde de Pollo,
que cumpla a súa promesa e xa nos veremos. Adeus, meu Pois amigo. quedase saúdo de José Antonio. Moitas grazas, José Antonio. A Rudiña tamén.